esta homenaxe que queremos facer a Concepción Pérez Iglesias para abrir... No, pero vai abrir a nosa concelleira, verdad? Perdón. Vai abrir a nosa concelleira Paula o primeiro con unhas palabriñas antes de dar paso á charla. Buenas tardes a todas. Diputada provincial. Entonces, bueno, Evo, ante todo, transmitir como orgullo da primeira muller alcaldesa de Galicia e de España, por así decirlo. Moitísimas gracias pola asistencia, ante todo pola tarde e noite que temos en toda Pontevedra, que é un honor e un privilexio ter este cheo de xente, tanto de homes como de mulleres, para ver a escoitar a historia de Concepción, unha persona tan emblemática neste Concello de Portas. Unha iniciativa que este mesmo ano foi candidata á última edición dos prestixiosos premios Ondas Globais do podcast, o programa que estamos levando pola Diputación. Aquí faltan páxinas onde estamos a recoñecer estas mulleres que están na sombra, estas mulleres que nunca foron protagonistas e sempre estiveron aí botando unha man e loitando tanto polos dereitos dos homes como das mulleres, ante todo da vecindad. Pero por riba de todo é un programa que nos permite poñer en valor o papel que desenvolveron e desenvolven as grandes mulleres que viviron e viven nesta maravillosa provincia de Pontevedra. Neste programa falamos de mulleres moitas veces esquecidas e invisibles, pero sempre grandes, que son quen de cambiar o mundo desde que coidan, como é o caso da que hoxe é a nosa protagonista. Doña Concha naceu en Santiago de Compostela, formouse como mestra da Escola Normal e chegou a Portas en 1907, se non estou equivocada, para dirixir a Escola Feminina. Aquí casou con Amador Méndez Santamaría, asentouse na parroquia de Lantaño e criou o seu único fillo, Nemesio. Despois de quedar viuda, en 1918, por mor da epidemia da gripe que asolou a toda España. En 1925, dona Concha uniuse como edil ao goberno local, pero tratala de renunciar no anterior alcalde, acada sendo escollida por sorpresa daquelos tempos como muller para encabezar unha alcaldía. O seu mandato durou 5 anos, nos que impulsou a construción de 4 escolas, melloras ás comunidades e nomeou un médico e unha matrona. Porque as mulleres, cando gobernamos, especialmente no mundo local, temos claras onde están as nosas prioridades. Somos conscientes dese porque temos un día a día no que estamos loitando para iso. Pero iso non quere decir que sea a historia como de outras moitas mulleres con valor, entre todo, constancia e defensa dos dereitos da muller e da vecindad. Mulleres brillantes, que, sen dúbida algunha, abriron o camiño a moitas outras mulleres que contribuíron co seu bo facer a converter esta provincia de Pontevedra nun lugar mellor. Vou rematar xa, pero non quero deixar de nombrar e non quero deixar de valorar a función que teñe este programa Aquí faltan páxinas para dar valor, como ben comecen esta intervención, ás mulleres que sempre están na sombra, ás mulleres que arroupan a todos, homes, nenos, mulleres e asociacións. As mulleres que sempre loitan por unha calidade de vida moitísimo mellor. Por eso, quero dar as gracias e quero seguir pondo en valor que esta iniciativa... Grazas á nosa deputada de Igualdade, grazas ao alcalde, grazas ao Concello de Portas por acollernos hoxe aquí dunha forma tan xenerosa, grazas á Deputación por apoiar esta colección, que vamos xa pola terceira colección de Aquí faltan páxinas, que, como ben dicía Paula, é unha colección na que queremos recuperar as historias de mulleres extraordinarias que non sempre saen nos libros ou non saen tanto como deberían, e non é porque non teñan méritos, como hoxe
vamos ver aquí. Tiñamos que vir, con aquí faltan páxinas a portas, justamente neste ano, que se cumpren 100, neste 2025, pois cúmprese 100 anos do que foi un momento histórico, non? Que foi o nomeamento de Concepción Pérez Iglesias como alcaldesa de Portas, o que significaba que era a primeira de Galicia e unha das primeiras de España, a segunda, por pouquiño non foi ela tamén a primeira. Así que nós non podíamos deixar de conmemorar esta data con un capítulo especial. Desta volta facémolo dun modo un pouco diferente ao habitual. Normalmente nós realizamos o podcast e presentámoslo neste formato do faladoiro coa familia, a que xa lle agradezo que nos atendeu durante estes meses e días anteriores e que hoxe están aquí, tanto Carlos como Concha como Aida. Quero explicar que esta é unha familia numerosa, que elas, Carlos, están aquí en representación de esa gran familia, de esa gran descendencia, pero que calquera de vos, tanto como familia como veciños, veciñas, podedes intervir en calquera momento. Aquí temos un micro, por aí detrás os compañeiros do equipo técnico teñen outro, así que isto pretende ser unha conversa. Por suposto, estámoslo grabando, se está retransmitindo en streaming, tamén quedará publicado no canal de YouTube da Deputación, e a partir dos testemunhos que hoxe levemos de aquí será con material co que despois elaboraremos o podcast, que estará tamén disponible en Spotify, en iVoox ou accedendo a través da web da Deputación de Pontevedra. Hoxe vamos falar de Concha e vamos falar tamén de de memoria familiar. Vos, mellor que a min, seguramente coñecedes a que nos acompañan, por facer un pouquiño para ubicarnos de xenealoxía familiar, non? Concha chega a Portas e casa con Amador, teñen un único fillo, Nemesio, e ese fillo, Nemesio, ten a súa vez outros 7 fillos, non? Que son, e quero nomealos a todos, por iso vou ler: Amador, Adolfo, Nemesio, Concha, Carlos, Cinda e José María. Deses 7 quedan vivos solamente 3. Hoxe temos aquí a 2, a Concha e máis a Carlos. Non pode estar Cinda, a que lle mandamos desde aquí un abrazo cariñoso e desexos de pronta recuperación. Tivo unha caída complicada, que lle dificulta poder estar hoxe aquí. Esperemos que se recupere pronto, pero temos unha sorpresa. Vamos a deixala para o final, pero temos unha mensaxe de Cinda que despois escoitaremos. Entón, eu vou xa comezar non polo principio da súa vida. Vou comezar por unha escena moi concreta. Imaxinade Portas, o 9 de xaneiro de 1925, no Salón de Plenos reúnese a Corporación Municipal, en principio, para dar conta do nomeamento de 2 novas incorporacións, non? Un concelleiro e unha concelleira. Por unha parte, o concelleiro era o acaudalado Francisco Rivas, e, por outra parte, a mestra nacional Concepción Pérez Iglesias. A acta recolle que ambos toman posesión en virtude do nomeamento do ilustrísimo señor gobernador civil, pero nese mesmo pleno o alcalde presenta a súa renuncia, suspéndese a sesión por uns minutos e, cando retoman, prodúcese algo totalmente inesperado naquel momento, que é a elección de novo alcalde ou, como así foi, alcaldesa. O resultado da votación, como xa indicaron, foi 6 votos a favor e un único voto en branco, e a persona escollida foi Dona Concha. Ese día, sen ter aínda siquera dereito a votar, nas eleccións xerais, unha muller convertiuse na primeira alcaldesa de Portas, por tanto, como digo, primeira de Galicia e unha das primeiras de España. Para entender por que foi posible isto, eu creo que nos fai falta mirar un pouquiño o contexto político do momento. Estamos na dictadura de Miguel Primo de Rivera, ano 1924,
apróbase o que lle chamaron o novo Estatuto Municipal, redactado polo abogado conservador José Calvo Sotelo. Nesa lei, o que se recoñece é que a partir dese momento, e por primeira vez, podían votar, pero de forma limitada, as mulleres, non? Era un dereito de sufraxio, como digo, moi limitado, porque só podían ser elixidas mulleres que eran cabezas de familia. Que significaba isto? Tiñen que ser maiores de 23 anos. Non podían estar baixo a patria potestade, nin baixo a autoridade marital, nin baixo ningún tipo de tutela. E, normalmente, pois claro, que cumprisen estes requisitos, ou eran solteiras ou eran viúvas, non? E tiñan que ter, por suposto, casa aberta aquí no municipio. Así que o voto activo, digamos, meter a papeleta dentro da urna, era un dereito que nese momento apenas se chegou a exercer, pero o voto pasivo, é dicir, a posibilidade de presentarse e de ser escollida, pois sí que xa empezou a iniciar ou abrir unha pequena fenda, digamos, no que foi a visibilidade política das mulleres. E é aí, xustamente, onde encaixa Concepción Pérez Iglesias, non? Ela era viúva, por un lado, e mestra nacional, con casa no municipio, con, ademais, prestixio social e económico, e responsable do seu fogar. Entón, son eses factores os que a fan posible candidata a alcaldesa, e, polo que sexa, hoxe intentaremos saber por que os compañeiros de corporación consideraron que ela era unha boa candidata, unha boa alcaldesa. Ao mesmo tempo, eu non quero deixar de lembrar que nese momento político, si é verdad que se abre esa pequeniña porta ás mulleres, pero que as autoridades locais escollían as posibles candidatas tanto para concelleira como para, neste caso, alcaldesa ou algún tipo de responsabilidade política, a mulleres consideradas afíns ao réxime, non? Nese momento o de Miguel Primo de Rivera, ou que ben fosen religiosas, ou que tivesen ideas conservadoras, un pouco co convencemento de que esas mulleres, serían digamos, máis fáciles, eu vou dicilo a miña maneira, máis fáciles de domesticar, lles chamaríamos hoxe, non? Ou que tenderían a apoiar dunha forma máis dócil ao réxime. É dicir, que todo isto hai unha parte de cálculo político, pero tamén hai unha realidade, non? Que é que por primeira vez, pois unha muller aquí en Portas, pois tiña a posibilidade de exercer un poder e tomar decisións sobre obras públicas, sobre escolas, sanidade, médico, matronas, como nos comentaba antes Paula. Entón, eu a primeira pregunta que me fago e que vos transmito é por que vos pensades, desde o que coñecedes e vos transmitiron sempre na familia, do carácter e da personalidade e da valía de Dona Concha, porque pensades que esa mestra, pois nun contexto tan conservador como o do ano 1925, que cualidades podía ela ter para que decidisen, casi por unanimidade, sentala na cadeira da alcaldía. Carlos, ti que cualidades pensas que Concha reunía para que iso chegase a ser posible? Bueno, eu antes, en principio, pido-vos perdón, porque o galego meu é fatal. Entonces, desearía falar en castellano. No que te sintas ti máis cómodo, por suposto. Máis cómodo, síntome en castellano. Pois adiante, sen problema ningún. Vale. Eu non cheguei a conocela, porque eu nacín despois de fallecer a abuela. Eso que quede claro. Segundo, creo que era unha muller de pelo en peito, como diríamos, que tenía preparación, tenía conocimientos, era una mujer de su hogar, de su casa, de su familia. Venía de una familia aparentemente, creo que noble, de los Iglesias de Pontevedra,
recuerdo el segundo apellido en este momento. Sé que allí había una casona en la zona del mar, hacia el mar, donde está ahora la plaza de Abastos. Sí. Y pasando por allí un día, mi padre me dijo que recordaba haber comido allí con sus abuelos y su madre. A familia materna de Concha era de Pontevedra. De Pontevedra. Lo que pasa que pierde el apellido de Iglesias porque se casa con un maestro nacional de Vigo, que es Pérez, que ejercía. Y entonces, de ahí es hija Concepción Pérez Iglesias. No sé qué algún otro dato, si ustedes... Yo... E, bueno, ti dis, bueno, pues esa expresión coloquial, non, muller de pelo en Sí. peito, porque entendo que en casa o voso pai, Nemesio, vos transmitía, bueno, pues que era unha muller con autoridade. Claro. Sí, por supuesto. Mi padre era un hombre muy cariñoso, muy hogareño, sumamente familiar. Eso se lo inculcó, por supuesto, la abuela. Nació en ese seno, y ahí creció, se maduró, y eso nos lo sembró a los hijos. Era con los nietos súper cariñoso, súper agradable, súper dulce. Eu creo que nunca me dou unha bofetada, pero sentía máis pena cando me regañaba, porque me regañaba dunha maneira tan razonada que me sentía ruín. En fin, creo que eso tuvo que haberlo heredado de alguien. E non sei se Concha é, bueno, un pouquiño, un casi nada maior que a ti. É un ano e pico. Un aniño e Ella tal. nació, vivía la abuela. Yo nací, ya había muerto la abuela. Vale, pero tampouco lle deu moito tempo a Concha, quero decir que Concha... No, era o que, un bebé. Claro, o que sabe Era tamén... la ilusión de mi abuela, era tener una nieta, porque el primero varón, el segundo varón, el tercero varón, e claro, quería unha neta. Por fin chegou Concha. E chegou Concha. E puxeronlle Concha, claro. Claro. Concha, que vos contaba teu pai? Que vos contaba teu pai da boa Concha? Que te contaba Recordas papá? algunha cousa que che contaran? Eu realmente de meu pai non podo, porque non me gustanou a nosa aí personalmente. O sea, é de máis tempo. O non, Carlos? Sí. Non. Pero Concha, Pero, sí, espera. Sí. Es que non oye ben. Concha, te está dicindo si recordas algunha cousa de que a abuela e o abuelo che contaran de a abuela Concha. No. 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 Temos tamén os testemunhos que se van transmitindo e Aida me comentaba que, bueno, que a súa abuela, Aida tamén, sí que che transmitiu, bueno, pues esa maneira de ser que tiña Dona Concha, non? De ser unha muller ao mesmo tempo con autoridade, pero tamén doce e acolledora. Totalmente, un pouco na línea do que falou o tío Carlos. A abuela nos contaba as netas maiores, eu son a segunda neta empezando por, bueno, a segunda neta maior, non? Entonces, as netas maiores nos decía que ela cando se casou, non na deixaban casar medio a escondidas, porque a familia da nai non estaba moi de acordo de casarse con ela, o sea, co abuelo Nemesio, co fillo de doña Concha, vale? Entón, que se vai a vivir para casa matriz, para casa de Concha. E non eran de igual familia, é dicir, que a pesar de non ser, a ver, a abuela Aida era dunha familia pois máis humilde e que decía que ela sempre había tratado desde o primeiro día como se fora a súa filla, como unha humildade e
que, vamos, era un pouco que... E a tenor do que decía, o que preguntabas, eso, que era unha muller moi cariñosa, vale? E que non unha muller de paz en xeral. Pero con dotes de mando ao mesmo tempo, non? Unha muller que sabía organizar, quero dicir, que unha muller na que confiar, porque cando unha corporación municipal do ano 25, non? A vota, entendo que tiña detrás un labor xa feito ela, se cadra no seu campo, que era o do ensino, non? Como mestra, pois que acreditaba para desempeñar o cargo, non? Sí, yo añadiría de que, aparte de todo eso, mi padre tenía la fama de ser un poco picaflor, vamos a decir así. Y claro, el abuelo José Manuel tenía sus reservas, lógico. El tío Guillermo, que era acordeonista, tiró uno en el pozo de San Benito, con acordeón en bicicleta, pero con mi padre no podía. Entonces venían esos rifirrafes, ¿me entiendes? Sí, xa nos estás poñendo aí, bueno... Sí, eso es la realidad. Eso es la realidad. Para meternos tamén un pouquiño máis nese contexto, pois vamos hacia atrás, non? Ao momento no que nace Concha en Compostela, no 1881, na Rúa Nova, nunha familia numerosa, ademais, non? 4 irmás e 2 irmáns, non? Que, ademais, cada quen seguiu camiños moi distintos. Algúns deles acabalos de nomear ti. Temos a Filomena, que foi monxa da Sagrada Familia de Burdeos, Gumersinda, modista moi afamada en Compostela, Adolfo, frade franciscano, E Pepe. Está Luísa tamén, non? Que Luísa, entrou no que é convento monxa da Merced. da Merced. Sí, e que ademais que fixo profesión con nome de Concepción en honra a súa irmá, que é un dato curioso. E está Pepe, José Pepe, empregado de Fenosa. Exacto. Entón, Concha, en cambio, decide estudiar pedagogía, como xa se dixo aquí, non? Na Escola Normal de Santiago. Obtén o título moi noviña e con só 20 anos, en 1907, pois destinan aquí, a Portas. Quen a coñeceu descríbea como de constitución recia, tirando a baixa estatura, de carácter serio, mirada penetrante e o que dicíamos, e doce ao mesmo tempo, non? O sea, traballadora, honrada, son cousas que a xente que a coñeceu di dela, honrada no cumprimento do seu labor docente, con dotes de mando e moi ben relacionada. É dicir, unha muller que era capaz de impoñer respecto, pero que ao mesmo tempo transmitía proximidade e afecto, non? Entón, bueno, pois, non sei, as aboas, moitas veces, lembrámolas, vos no voso caso non a coñecestes, pero a través do voso pai se lembra a xente a veces tamén a través de expresións, de pequenas anécdotas, de formas de facer, cousas que se van pasando, historias que se van pasando de xeración en xeración na familia. Non sei se hai algunha historia, algún refrán ou algunha cousa curiosa de Concha que vos contase o voso pai. Eu non recordo así ningunha cousa excepcional, non? Quizá non había caminos, los caminos que se pasaron ou que se anduvieron fueron propuestos por ella. Os camiños. Claro. Efectivamente. O sea, que igual tamén un recoñecemento na familia e recoñecemento tamén social de todos os logros de Dona Concha como alcaldesa, non? De, efectivamente, abrir camiños, dar servicio aquí. Eso tendrá que decirlo os gobernados. E aquello non había. Eu insisto en que calquera que o desexe pode solicitar e o micro e participar, pero a miña pregunta é se a vos chegaron tamén,
ti a idea é máis nova, pero si vos chegou ese recoñecemento social de Dona Concha, non? De ser valorada aquí no Concello como alguén que fixo cousas por Portas. Claro. Sinceramente, eu nunca recoñecín, nin nadie foi unha persona como outra singular da súa época. Quizá tiña a súa relevancia por haber sido maestra e chegar á alcaldía, pero hasta aí, punto. Comentarios de tanto en relación coa súa labor como alcaldesa, eu o que teño máis oído, incluso xente xa maior que foi alumna dela, e que falaban que era... falaban en relación á súa papel como maestra, que era unha boa maestra, que era unha boa persona, mas non sei se, por exemplo, aquí... Lo que la reconocían y que ella le parece que le gustaba, que le llamaban Doña Concha. Ella siempre fue Doña Concha. Para todos. Non sei, aquí... ¿Qué? É un estatus. Un estatus, non sei. Que quero dicir, que entendo eu tamén de respeto, non? Sí, eso... Sí, pero non de respeto por ser maestra. A sensación que te decía a xente que fora alumna dela, que evidentemente, cando a mí mo dixeron, pois, xa era xente de unha edad avanzada. E non falaban dela con respeto por ser maestra, senón por ser como era. Como era. E iso, evidentemente, era algo que a min me encantaba oír. Non sei se estamos bisnetos aquí, outros bisnetos, non sei se, por exemplo, Rebeca, ti recordas a túa nai comentarte algo en relación a isto? Hola, buenas tardes. Lo que sí yo recuerdo siempre es que el abuelo Nemesio tenía una adoración por su madre extrema. Entonces entiendo que todo lo que les enseñó a sus hijos, la forma de criarlos, la forma de educarlos, nace un poco de esa forma de ser, de esa rectitud, de esa integridad, de esa manera de entender la vida. Y a lo que decíais de que una mujer en el año 25 enfrentarse a una alcaldía, al hilo de lo que decía mi tío Carlos, es más que tener pelo en pecho. Es decir, hay que tener los machos muy bien atados. Es decir, yo creo que tenía carácter suficiente para hacer todo lo que hizo y sobre todo creo que tocó dos cosas que para mí son fundamentales y siguen siendo fundamentales hoy en día, que es la educación y la sanidad, porque hizo escuelas, médico y matrona. Es decir, que 100 años más tarde seguimos padeciendo el mismo problema que mi bisabuela ya veía venir hace 100 años. Es decir, y el preocuparse por la gente. Eso sí que es una cosa que transmitió a su hijo y a su vez transmitió a mis tíos. Todos tienen ese toque de generosidad y de preocuparse por los demás. Pois por poñer tamén iso un pouco en contexto, claro, hai que decir que Concha chega aquí con 26 anos a unha escola de nenas e a un concello rural con máis ou menos 50 alumnas na aula e, bueno, pois nun contexto de familias cunha economía moi modesta. E entón, ela é verdade que non se limita únicamente a ese papel estrictamente docente, sino que se preocupa tamén aínda na súa etapa de mestra, non como responsable política.
se preocupa tamén por axudar a esa xente da forma na que la podía, non? O sea, preocupándose polas familias con menos recursos. Non sei se vos guardades pois algunha historia en relación con como ela axudaba a estas familias, se alguén vos manifestou algunha vez, bueno, pois agradecemento nese sentido. Sí. Unha tía miña en segundo grau foi alumna Vanlle dar aí un micro e así que... Unha tía miña en segundo grau, que a Adolfo, Aida e Adolfo coñeceron, chamaba, foi veciña vosa, Manuela de Paco, foi alumna dela. E a coincidía o que dicía sobre ela coincidía co que ti dixeches aí. Unha persona moi cariñosa, moi responsable. Ahora ali na Santiña, ali ao pé da carretera. Non? Que eso foi o que lle contaron. Sí, foi o que me contou, sí. No Outeiro, en Portas. Outeiro. En Outeiro, Pois eu parece que tiña entendido que fora na Santiña. Pois é iso, é o que podo aportar eu. Sí. Bueno. Moitas gracias. Bueno, pois este é o previo, non, de Concha antes de chegar á alcaldía. Unha muller moi responsable, moi implicada co seu labor de mestra e máis alá diso, non? Porque ela xa promovía actividades culturais e formativas e o que decía antes, axudaba a familias con menos recursos. Vais integrando pouco a pouco aquí en Portas e no ano 1908 casa con Amador Méndez Santamaría, que era un home que fixera fortuna na emigración a América e que se instala en Lantaño. Teñen un único fillo, Nemesio, o vosso pai, que tamén será mestre, que tamén será alcalde, diso podemos falar despois. Polo tanto, era un momento feliz para Concha, pero esa felicidade, pois, desgraciadamente, durou pouquiño, porque no 1918, non? Coa epidemia da gripe, Fallece. lea por diante a Amador e ela queda viúva e ao cargo de Nemesio que era pequeno, tiña 7, 8 anos. 7, 8 anos. Ao marxen, fíjate que amor sinteu pola nai, que a min confesoume un día de que se había feito maestro nacional por darlle unha satisfacción á súa nai, en coloquio co que decía Rebeca. Yo me hice maestro porque eu non quería, era un pouco alegre, ¿no? Y dijo, lo merecía mi madre. E ten un diploma como o primeiro alumno do Colexio Salesiano de Vigo. El mejor alumno. Yo tengo ese diploma por casa, no recuerdo exactamente bien ahora en este momento, como el mejor alumno del Colegio Nacional. Era algo importante para Concepción darlle esa educación ao seu fillo. Que tuviera algo que... O mismo que despois Nemesio vos transmitiu tamén a vos. Sí, desgraciadamente, para aquela época era moi difícil estudiar. Y nuestra familia trató de darnos carrera a todos. El mayor terminó medicina. Hizo un año de farmacia, quiso tirar, mi padre le presionó un poco y se hizo médico. Ejerció. Bueno, falleceu xa. Fito, el segundo Adolfo, hizo 7º de bachillerato, 6º, que era la República. Antiguamente eran 7 anos de bachillerato e o acceso á universidade. No acceso á universidade tirou a toalla. Non quixo saber máis nada. Nemesio, que quiso hacer, ¿cómo se llamaba la carrera? Que eran técnicas en aquel entonces, comercio, las carreras de comercio. Que de ahí salían procuradores, salían peritos y salían todos esos. Vale, tampoco. Luego vienen las niñas, Concha y Cinta, que estudian magisterio,
terminan la carrera las dos. Yo, que cheguei a revalida de cuarto, cando dividen o bachillerato, parten en dous, hasta cuarto, e hacen unha revalida. Daí se salía para magisterio, para enfermería e para outras carreras, diplomaturas, creo que le decían en ese entonces. E tamén tiro a toalla e labro para América. O sea que, en ese sentido, mi padre fracasou estrepitosamente. Bueno. Non el, os fillos. Bueno, Eu non o culpo a el. hai historias Mea culpa, diversas mea aí, culpa. neses 7 irmáns e irmás. Desde logo, e isto eu creo que o comentaba con Rebeca, o que sí que é certo que a figura de Dona Concha estaba presente, Sí, sempre alargada, sí. presente de alguna forma sempre, e as rapazas da familia, tanto Concha como Sinda, sentían que elas podían facer, o sea, que non tiñan por que limitarse, non? Que podían estudiar, que podían pensar, facer dunha forma quizáis máis libre, non? Do que podía ser percibido en xeral polas mulleres na época. Algo así era o que me relataba Rebeca, non sei se non lo queres contar. En el caso de mi madre tenía una relación con su padre extremadamente especial, entonces le podía contar de todo. Hacían actuaciones de teatro, salían a cantar villancicos, es decir, tenían una vida y una actividad social, pensaban libremente, opinaban, es decir, ninguna de las dos se vieron criadas con una opresión paterna que tuvieran que vivir en como con orejeras. Ellas pudieron pensar libremente, elegir libremente y equivocarse libremente, claro, que forma parte de la vida. Y bueno, yo creo que un poco nos lo han inculcado al resto y hemos hecho un poco lo mismo. Aida, ti tamén percibiches un pouco así esta... Os dous artistas que hai ali. Como? Viches ali os dous artistas que hai ali, enfrente. Sí. Estás referindo aos tataranetos da abuela Concha. Vale. Vale. Netos estou vendo. de Carlos. Sí, tía, os míos. Non sei que me estabas Preguntábache, comentando. Aida, que se a ti tamén che transmitiron, bueno, pues eso, que as mulleres da familia, quizás gracias a esa figura omnipresente, a esa lembranza omnipresente de Concha e ao camiño que ela abriu, bueno, pues facilitou un pouco o... Me imagino, é dicir, o que falamos antes, non temos recordos directos, pero evidentemente abuelo Nemesio foi criado por abuela Concha e abuelo Nemesio criou aos nosos pais. E vou a contar unha cousa aquí que a mí me chamou moitísimo a atención cando mo dixo papá. E me acabo de acordar agora a tenor e o vou a contar porque ademais é moi curioso. Papá, que era o segundo neto da abuela Concha, tuvo 3 fillos, eu que son a maior, miña irmán e o pequeno que, bueno, que está aquí presente, vale. Entón, meu pai era unha persona daquela época moi recto e moi talibán, así, sobre todo co tema das mulleres, etcétera, etcétera, que nos fixo, sobre todo as mulleres, unha vida, bueno, nos anos 60-70, vale? Que se alguén está aquí, pois se dá conta perfectamente do que estou falando, vale? Cas dúas maiores que éramos mulleres, había que estudiar sí ou sí. É dicir, era lo que había. Non hai, es que non podo. Ou estudias ou ves pa casa e te pos a traballar. Non había opción. Sin embargo, cando nace meu irmán, que era o pequeno, xa entre que era home e era o pequeno, xa a educación xa foi distinta. E un día me di papá,
E claro, Adolfo non estudiou, é dicir, deixou o EGB e se pôs a traballar. E un día di papá, prefiero os homes poden traballar en calquera cousa, as mulleres non. E, polo tanto, prefiero que as mulleres teñades carreira antes que o home, porque o home se vai a defender igual. E iso é que, cando mo dixo, e digo, e isto? E o entendín perfectamente. E é que, ademais, para aquela época tiña razón. Sí? Non sei se estades de acordo. Sí, eu recordo agora, a tenor do que había preguntado usted antes, que sí hubo una persona que sí reconoció los méritos de mi abuela. ¿Y sabes quién fue? ¿Quién fue? La señora que falleció de la cantina, Otilia, que fue alumna de ella. Y un día me dijo, mira, e inclusive tenía una foto con mi abuela, Otilia, que falleció ya. Aparte de eso, recuerdo, papá permitíanos bastante, era cariñoso, era, como él foi libertino, os homes tamén nos daba certas libertades. Vamos a ser sinceros. E nos permitía todo, excepto que tocáramos unha bañeira que había antigua para ducharse, non había agua corriente en las casas, e había unha bañeira de latón enorme que estaba llena de recuerdos de su madre. Podíamos tocar todo, revolver todo, pero Dios me libre que alguén lle tocara ali. En esa bañeira, eu, como era moi bo rapaz, sempre revolvía. E recordo que a abuela tiña desos de costura, como se chamaban? Costureiros. Costureros. Alfileteros. Para enseñarlo, de que era la costura y todas esas cosas en el colegio. Recordo así, teño de haber revolto ali e de haberlle visto eso. O sea que era, se ve que era una mujer bastante seria en ese sentido e cariñosa. E Otilia que che dixo dela? Pois díxome que era unha muller maravillosa. Claro, que lle iba a decir o neto. Claro. Se me diera como outra cousa, era como se le pisara un cara, ¿no? Pero falamos de Otilia lembrando a dona Concha como mestra. Como maestra. Vale. Por su cercanía, por su humanidad y por... Fue la única que eu recordo que me haya dito eso. E moi probablemente, quería completar isto, eso que me dixo papá, moi probablemente o había oído antes. E non me extrañaría que o había, porque a prova é que as dúas fillas del sí foron maestras. Estaba eu conectando mesmo. Entendes? Sí. Entonces, moi probablemente eso era algo que non me extrañaría que lle transmitira a abuela Concha e que él lo transmitiu e que, evidentemente, meu pai non lo transmitiu a nós. Evidentemente, eso cambia totalmente en a generación na que estamos, é dicir. Pero, bueno, en aquela época era o pensamento. Sí, pero na época na que estamos falando, na época na que estudiaron Sinda e Concha, bueno, pues non era tan habitual que as mulleres fixesen unha carreira, sexa cal fose, naquele momento, bueno, pues a máis habitual para as mulleres é verdad que era magisterio e outras xa non eran tan habituais, pero mesmo así ten un valor enorme. E despois, xa como alcaldesa, claro, que os logros de Concepción non foron poucos. Ela mellorou as comunicacións, abriu e arranxou camiños como de Portas a Vilavedra, e o de Briallos a Portas, de Vilavedra a Romai, apostou pola educación promovendo a construcción de 4 edificios que houve que construílos, non? Escolares, con vivenda para mestres e mestras, ben se notaba que ela sabía cales eran as necesidades, e na atención sanitaria convocou prazas de practicante e de matrona cun soldo fixo para garantir un servizo estable á veciñanza, non? Que un pouco retomando
a reflexión de Rebeca e estou contigo, aínda estamos hoxe, non? Loitando, bueno, pois porque o rural teña eses servizos estables que moitas veces non se consiguen. Tamén hai que decir que naquel momento foi curioso e moi a ter en conta que o seu nomeamento tamén foi moi ben recibido polos medios de comunicación na época, non? E tamén polos veciños. Datos, por exemplo, como que as bandas de música da Poza del antaño lle ofrecían serenatas, a prensa tamén recolleu a nova do nomeamento e a Voz de Galicia publica pois aquel artigo que titularon Feminismo en acción, la primera mujer gallega alcalde, non? Quero decir que, bueno, é verdade que é verdade que se recolle, bueno, pois como se recollían estas noticias naquela época, non? Con un ton pois un pouco paternalista, non? Que se fala do bello sexo, non? Das mulleres que rexen e sustentan o fogar cando falta o home, das viudas de vivos, como as de Rosalía, pero bueno, ao mesmo tempo é verdade que recoñecen a capacidade de Concha para administrar e para gobernar. Na seguinte etapa, chegamos ao ano 1930 e co final da ditadura de Primo de Rivera e a chamada do rei Alfonso XIII a Madrid, Concha vai a Madrid, non? Coa súa irmá Gumersinda para participar na homenaxe que se lle fai ali aos monarcas. E, bueno, xa pouco despois xa cesan todos os cargos municipais, así que, bueno, pues termina a súa etapa na alcaldía e ela o que non termina nunca é o seu compromiso coa educación, non? Iso sigue vixente para ela. Entón, eu quería preguntarvos, claro, como vos imaginades vos hoxe, ou mellor, como vos imaginastes cando erades pequenos e vos contaban que a vosa avoa fora alcaldesa, como vos imaginades vos a Concha tomando todas esas decisións e organizando un equipo de homes? Muy reta. Voy a contar una pequeña anécdota. Sí, por favor. Mi hermano el mayor, que fue criado con ella, así saleu máis respetuoso, máis obediente, máis sumiso, estaba vendemiando e había uvas salí. Entonces Fito y Nemesio, los dos hermanos, comían uvas como un descosido. Y entonces mi hermano el mayor lloraba. Y le dice la abuela, ¿por qué lloras, Amador? Porque quiero comer uvas. Pues cómelas, pero es que no me gustan, abuela. Imagínate. Entonces, o concepto que eu teño da abuela era dunha muller, porque eu xa non a conocí, seria, como os dixéramos, unha abuela sargento, non? Que non lo foi. Todo lo que conozco ha sido siempre cariñosa, cercana y muy, muy, muy familiar. Por todo lo que comenta. Pero firme. Firme siempre, sí. Claro. Que non están reñidos, non? Non, creo que non. Claro. E, de feito, bueno, pois iso é... Quero dicir que, ao final, ela estudiou pedagogía. E esa é a pedagogía, non? Que nos din que é a boa. Non permitir, sin máis, non? Sino saber poñer os límites. E se ve que ela, pois, tiña esa cualidade. E non sei se agora, bueno, pois estamos aquí con netos e bisnetas, creo que hai por aí outras xeracións aínda máis novas, non sei se esa figura de Dona Concha segue estando aí presente e se siguen transmitindo os seus valores ás xeracións máis novas da familia. A ver se lles transmite aos meus netos, que se me remontan. Están aquí? Igual nos queren falar. E así temos recollida a voz, bueno, pois das distintas xeracións. Sí. Ali. Dalle o micro, sí. Colle aí o micro. Oye. Ahí tes. Yo en las comidas de casa sí que es verdad que, bueno, aquí hacemos una fiesta en la azucarera a veces, todos los años, y sí que es verdad que su figura la tenemos en cuenta aquí debido a que fue una
grandiosa mujer, ya que fue una de las primeras alcaldesas de toda España. Y pues una vez al año pues hacemos una fiesta en honor a ella, allá en la Azucarera. Y sí que es verdad que en esas fechas pues la tenemos más en cuenta, lo que hizo, sus valores. Y como dijo mi abuelo, en comidas familiares y así, sí que nos tiene contado que su abuela es una gran persona, que fue muy valiente por lo que hizo. Ser una de las primeras alcaldesas no es algo que todas las mujeres puedan hacer, y yo creo que es para tener en cuenta. Grazas. Cal é o teu nome? Carlos. Carlos, e que recordas ti que che transmitiron na familia e aprendiches de Concha máis do relato familiar ou buscaches ti información? Como foi? Yo información como tal no busqué, pero sí que es verdad que, como dije, en esa fiesta, pues bueno, es un entorno familiar y más que nada lo que nos cuentan nuestros abuelos, tíos y así, pues es la información que se nos queda. E que recordas? Así, algunha cousa nos que che contaran na familia Pues, que a ti te chamara a atención e dixeras, caramba, coa miña a mí lo de bisaboa que non, tataraboa para sí, ti. a mí lo de que fuese una de las primeras alcaldesas sí que me llama mucho la atención, porque yo tuve en cuenta eso a partir de los 12 años más o menos, y pues me llamó mucho la atención porque no lo sabía, y yo creo que es algo para tener en cuenta y bastante importante. E alguén, bueno, non sei, do teu recorrido escolar, o mellor, sexan profesores, compañeiros, compañeiras, alguén que, bueno, que che comente cousas dela? Bueno, así en clase, yo creo que, bueno, yo voy a clase de Pontevedra y allí no tienen tanto en cuenta pues lo que fue mi bisabuela, pero sí que es verdad que, bueno, yo de pequeño iba al colegio a Caldas, pero, bueno, como tal no tengo ninguna experiencia de esas. E alguna vez por casualidade te encontraches algún libro, algunha publicación donde, bueno, sin buscarlo ti, aparece Dona Concha como primeira alcaldesa? Sí, crearon un libro que lo leí hace 2 años más o menos, que lo tengo por casa, y pues bueno, te explicaba un poco la figura que era mi bisabuela y lo que logró en esta comunidad, y pues más o menos lo que fue ella. Moi ben, pois moitísimas gracias. Eu non sei se alguén máis quere contar historias ben sexa de familia ou de veciñanza. Es que Portas es la cuna de los grandes desconocidos. Tenemos a Domingo Fontán y a Concepción Pérez Iglesias. Nosotros siempre vamos ahí un poquito a remolque. Bueno, pero ti me dirás, e bueno, eu sempre teño Vamos aquí que aí. reivindicar a figura das mulleres, obviamente, pero Domingo Fontán sí ten o seu recoñecemento, porque o mapa Fontán está en boca de toda a xente. Pero bueno, o non se nos escapa a ninguén. Bueno. Quero dicir, os logros de Fontán están ben recoñecidos. Mira, Os de Dona Concha, en cambio, non. Por iso temos que rescatar esa figura. Cando entrei eu no instituto, ninguén sabía quen era Domingo Fontán. Fai 30 anos. Teremos que esperar. Bueno, se vas agora aos institutos tampouco. Porque Estou segura de que neste momento claro, tampouco, ou menos, se cadra que non ainda, aparece non? nos libros. Teremos que esperar 30 anos máis para que Concepción Pérez Iglesias teña o seu sitio como debe de ser. De entrada, bueno, hoxe estamos aquí intentando que quede aquí facéndolle esta homenaxe e bueno, e colocándoa na que nos chamamos a nosa xenealoxía, non? Que xa van 3 coleccións, moi felices de poder incorporar a esta terceira colección a figura de Dona Concha. Eu quería agora dar un salto de 100 anos, mirar a Galicia de hoxe, non? A fotografía obviamente cambiou, falamos do papel da muller. Na actualidade, as mulleres gobernan alrededor dos 70 dos 313 concellos galegos, é dicir, pouco máis de un 22% nas alcaldías. É dicir que seguimos a ser minoría no ámbito do poder local, no que se toman, como se dicía por aquí, esas decisións que afectan a vida diaria da xente, non?
Así que eu penso que seguen a ser moi necesarias referentes como Concepción Pérez Iglesias para, bueno, pues para non solamente formar parte desas listas paritarias, que está ben, xa conseguimos iso, pero que ao final nesa cremallera, nesas listas cremallera, quen está arriba de toda a cremallera, pois é nun 80, case nun 80%, aquí en Galicia falamos do noso país, son homes, non? Entón, non sei, quería preguntarvos como vivides vos que un século despois se siga falando de Dona Concha como un gran fito que non sei, e esta é unha pregunta que, como temos hoxe aquí a 3 alcaldes, voulles preguntar cantas alcaldesas máis houbo despois de Dona Concha? En Portas? Pois ninguna. Ninguna. Bueno, pois isto fai a Dona Concha máis grande e a nós deixanos tamén máis desafíos, non? Porque seguimos, bueno, pois cada vez máis presentes, pero digamos que hai arriba, e parece que se nos resiste iso. Carlos, contame. Usted fixe un planteamiento de hai 100 anos. Eu faríalle un pequeno inciso. Diga. De que cuando ella va a Madrid, reúnen el ayuntamiento, ¿qué dinero se le otorga para ir a Madrid? Eso debe de tenerlo, ¿no? Con que cartos vai ir a Madrid? Cando foi con Gumersinda? Sí. Xa, bueno, cerca do final do seu mandato. Pero por que consideras relevante? Porque foron non sei cantos pesos e tuveron que reunir a todo o ayuntamiento. Entonces buscaron unha relación de hai 100 anos co momento actual que non ten... Bueno, hai que saber de onde se ven, non? Para saber a donde vamos. Pois sí, eu creo que sí. Hai que terlo presente, sobre todo se estamos agora coñecendo aquí en directo que non volvemos ter nunca ningunha muller alcaldesa en Portas. Sí, eso é certo. Claro, claro. Máis valor ten esta muller, moito máis. Yo non é que sea machista, non me malinterpretes. Non, non pretendo. Pero bueno, creo que, en fin, cada cousa no seu tempo. Cada cousa no seu tempo. Ela no seu tempo fixo... Foi vanguardista, eso é innegable. Claro. Eso non foi pode moito negar máis difícil. Hoxe non está fácil, pero eu entendo que para ela foi moito máis difícil. Por iso esa miña primeira pregunta hoxe é dicir que cualidades tiña esa mestra para conseguir o respaldo casi unánime, ninguén votou en contra, solamente houve un voto en branco. Unha abstención que era o contrincante. Que era o contrincante, claro. Pois, entonces, caramba. Bueno, eu quería preguntarvos, pensando iso, si agora tivesedes a oportunidade de sentarvos aquí con Dona Concha, neste momento político actual, que lle preguntaríades acerca deste momento? Porque papá estuvo preso en Lazareto, siendo José Antoniano. Esa é unha boa pregunta, que antes comentamos este tema. E eu dixenlle a Carlos que a mí me sorprendía, e é verdad que ese é un capítulo que tiña eu aquí anotado. É verdade que seguiu os seus pasos, foi alcalde, tú me comentaba que foi José Antoniano, efectivamente, e que por un incidente con un secretario do Concello, non? Houve aí un pequeno altercado, non sei se non lo queres contar. Sí, que le dio un par de castañas y entonces, pues claro, en esos momentos, finalizada la guerra, lo trincaron e rescatou uno, o sogro, o pai de miña nai, José Manuel, con unos cuantos pesos de plata que había traído de América, que negociou o meu tío Gumersindo, Gumersindo Méndez Santa María. Ti farías esa pregunta a Dona Concha. Conste que me parece unha pregunta interesante, porque antes comentábamos que eu é a primeira vez que escoito que un José Antoniano
É dicir, alguén... Non requeté, Non requeté, pero de calquera maneira non era de esquerdas, non era un comunista, non era un anarquista, non era un socialista, e mandaron ni máis ni menos que o penal de San Simón, que é un campo de concentración, non é calquera, non é un cárcere, non é... Era un campo de concentración. Exactamente, e chamoume moitísimo a atención. Afortunadamente, a familia, como contas, puido reunir ese diñeiro para bueno, pues sacalo de ali, non? O sogro. Os pais de Aida, non? Que viñeran de América. Bueno. A abuela Aida, eso sí me contou a min, que cando encarcelan o abuelo, ela, claro, colleu tanto medo que na casa de San Benito había moitos libros. E entonces colleu tanto medo que fixo unha fogueira na eira e queimou todo. Entonces, eu me imagino que isto sabedes, non o sei, pero bueno, isto sí me contou a abuela. Entre eles había unha Biblia en latín, acordo de medio follar, e había outras cousas interesantes. Isto, por desgracia, foi habitual. Non, claro. Cando veu de volta teu abuelo, casi me mata. Cando lle dixen que queimara todo. Eu como non iba a queimar. Teu abuelo meteron na cárcel, eu quedei cos rapaces sola, eu tiña... Claro, lógicamente. Porque este home, eu creo que foi con Rebeca con quen o falei, a pesar de ser José Antoniano, etc. Pero era un home tamén que entendo eu que heredou tamén da súa nai esa vocación de axuda, non? De axudar a xente, porque ela axudaba a xente que estaba escapada no monte. Y en la casa del abuelo comía gente y era la casa de... No, esa era a casa de Don Santos. Santos, Santiago, Santa María. O abuelo tamén se lle daba unha taza de caldo a... Eu lo recuerdo. Pero tamén recordo unhas bofetadas que lle dou papá, que viña un señor de barba, asomaba pola ventana, e mamá decíalle que me asusta os rapaces, e están comiendo. Me acuerdo yo de verlo así, con aquellas barbas, e empezábamos a llorar todos. Hasta que un día, cadrou que estaba papá, saltou pola porta e zurroulle ben zurrao, nunca máis volveu das barbas. Coitado. Inclusive hai unha anécdota de miña nai. Había unha carabina 30-30 que había traído el abuelo Amador de América. Mi padre viajaba mucho, frecuencia, a veces en Renfe, o tren chegaba ou non chegaba, ou se retrasaba, ou perdía o tren e xa non podía volver desde Pontevedra hasta Portas. E unha noite de inverno empezan a golpes nunha porta, bum, blum, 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 blum. E miña nai colleu esa carabina 30-30 e disparoulle, era unha burra que se arrimaba á porta porque tiña frío e chovíalle, non? A burra da Agrela. Caso curioso, pero sí é cierto. A abuela Aida. E eu quería preguntarlle a Aida bisneta tamén, que lle preguntarías ti a túa bisaboa? Pensando na situación de hoxe, non? Imaginando que ela tuvese que lidar como alcaldesa con este presente político. Sendo ela ahora en este momento alcaldesa, se fora ahora en este momento, pois que faría e como actuaría ela na situación actual? É dicir, hai unha cousa que comentamos aquí, é dicir, e que o que le califican dela, unha muller recia, con carácter e de pelo en pecho. Eu penso que a abuela sí que tiña, era unha muller que respetada, pero porque se había ganado respeto. Como todas, como hoxe en día e como todo o mundo que é respetado é porque previamente se gana. Polo tanto, se fora por moita muller que fora,
ou por moita maestra que fora, que evidentemente en aquela época ser maestra era un, bueno, evidentemente non era tal, se non fora unha muller que se dera a respetar, e para ser respetada tes que dar moito, como hoxe en día. É dicir, era unha muller que se respetaba, pero que seguramente antes douela moito. O respeto hai que ganalo. Non se a unha persona non se lle respeta porque mande. Non sei se me... Concordo, sí, perfectamente. Bueno, vamos chegando ao final, pero eu teño hoxe aquí unha mensaxe, como dixen ao principio, de Sinda, que como non pode estar, deixounos, bueno, eu considero que é unha mensaxe preciosa, nas que nos fai o seu relato un pouquiño do que la lembra do que se lle transmitiu, igual que todos estes comentarios e reflexións que fixemos hoxe aquí. E, bueno, son 6 minutiños, pero un relato precioso e creo que vale a pena que atentamente escoitemos. Se é posible. Son Sinda Méndez, neta de Concepción Pérez Iglesias. Vou tratar de facer unha pequena lembranza de miña avoa. Eu era moi nena cando escoitei que a miña avoa fora nomeada alcaldesa. Dixeron que o Estatuto Municipal do 44 permitíalle dereito a voto porque ao quedarse viúda era cabeza de familia. E a Voz de Galicia publicou despois do nomeamento un artigo que decía: Galicia é rica en mulleres de mérito e valía. Por que non en tarefas políticas ou administrativas? Aí, miña avoa foi alcaldesa durante 5 anos con 6 votos a favor e un en branco. Non me lembro de que se falase da situación política de Primo de Rivera. O que si sei é que, por mandar a merda a un falanxista do Concello, meteron a meu pai no lazareto de San Simón, en Redondela. Nese momento, miña avoa tivo que buscar moita axuda dos seus coñecidos e cartos para traer a meu pai á casa. E miña nai sempre dicía: eu perdoo, pero non olvido. Con respecto á súa personalidade, non sei cousas de primeira man, porque eu non cheguei a coñecela. Ela faleceu no 39 e eu nací no 43. Papá decía que eu me parecía a ela, debía de ser no físico. Aínda con todo, agradézolle o traballo que fixo polo ensino e polo desenvolvemento do noso concello. Eu considero que chegou a ser alcaldesa debido á súa instrucción, enteireza, liberdade de miras e pensamento, a pesar de que a familia tiña deixes relixiosos. O seu fillo, que é meu pai, tamén viveu nun estado conservador, mas foi fiel aos seus ideais para defender un mundo libre. El tamén foi alcalde e sempre axudou no concello aos máis desfavorecidos. Fixo obras no concello, adoquinou a estrada entre Caldas e Vilanoviña, trouxo o teléfono a 5 casas de Lantaño. Penso que esa parte do seu carácter era herencia da miña avoa. Estou falando dos anos 50. Quedoume marcado que miña nai recordaba a miña avoa non como unha sogra, senón como se fora a súa propia nai, debido ás ensinanzas que lle dou sobre as tarefas da casa, as labores de cociña e demais cousas. E grazas a todo o cariño que lle proporcionou sempre. No caso de meu pai, ela sempre estivo pendiente de que avanzase na súa educación. Mandounos salesianos en Vigo e despois fixo estudiar a carreira de magisterio. E nós, os 7 netos, poidemos cursar estudios en Santiago, gracias aos meus tíos avós, irmáns dela. Isos anos eran moi difíciles para facer estudios. Ao longo da miña vida coñecín 2 ou 3 alumnas que tivo e insistía que fora moi boa mestra, cariñosa e implicada.
E tamén coñecín a un edil que traballou con ela no Concello, que se chamaba Andrés Barco, que escribía como unha verdadeira dama, culta, formal, de carácter afable e con dotes de mando. Eu considero a miña avoa un modelo a seguir, pola súa traxectoria na ensiñanza e na política, e sobre todo por ser unha muller avanzada á súa época. Gardo algunhas pertenzas súas, como o anel de boda e móveis que están na miña casa. Tamén gardo recortes de prensa, como un anuncio da súa morte no que se daba o pésame á familia, fotos familiares, un recordatorio da súa defunción ou un modelo do saúdo que podía mandar como alcaldesa do Concello a quen estimase oportuno. E aínda que non é un obxecto, sempre estará aí para lembrala a rúa que lle dedicaron no Concello de Santiago, é dicir, donde ela naceu, Rúa de Concepción Pérez Iglesias, na zona do Castiñeiriño. Eu penso que se a avoa Concha aínda vivise, diría á mocidade que debe saber adaptarse ás circunstancias do momento e traballar con elas. Insistiría en que hai que respetar para que te respeten, e que a nosa liberdade comeza onde remata a dos demais. Todo isto sin abandonar os nosos principios básicos e a loita por defender os dereitos sociais que xa case logramos, aínda que queda traballo por facer. Se eu tivese a oportunidade de falar con ela, gustaríame que me dera a súa visión para abordar certas problemáticas actuais, como a polarización das posturas políticas, a xestión da emigración, tendo en conta que os galegos fomos un pobo asoballado que tivo que emigrar, ou a regresión en dereitos sociais que se está dando en parte da xuventude. Nesa conversa, quero pensar que ela querería saber como me foi a vida durante todos estes anos. Eu diríalle que afrontando os altibaixos do mundo sen abandonar os meus ideais de liberdade, igualdade e traballo. Iso opino como muller, mai e mestra, ou como dicía un compañeiro meu, catedráticos rurais. Marián, en nome de toda a miña familia, agradezo-te enormemente a labor que estás a facer por traer a memoria da miña avoa ao presente e que as novas xeracións a poidan coñecer. Un forte abrazo. Moitísimas grazas, Jacinta. É moi emocionante a súa mensaxe. Desde aquí un forte abrazo e un saúdo. Bueno, pois eso, como dicía, xa imos pechando. Non sei se alguén máis do noso público quere compartir con nós. Sí, por favor, non sei se está por aí. Boas noites. Vamos a ver, estupendo acto. E eu quería solo... Teño un traballo feito, pero quería deixar quedar aquí unha novedade un pouco para todos, según os datos que me aportou un escritor local noso, que é unha fonte bastante fiable. Resulta que a rúa que ven desde Chaín hasta a estación do tren foi nomeada pola alcaldesa co nome de Alfonso XIII. Que se sepa, non se conoce moito este dato, que se sepa, nadie o desmenteu, así que aí queda a curiosidade de que esa rúa, que vai hasta a estación do tren desde a Ponte Chaín, pois ten ese nome, de Alfonso XIII. Gracias. Entendo que foi o primeiro nome que tivo esa rúa, non? O nome que lle deu ela, entendí ben, o nome que lle deu ela cando se fixo ese camiño. Vale. Como lle chamades normalmente? A da estación. Estación. Pero ten ese nome. Sí, entendo. Antiguamente era a carretera, despois a que se fixo, Caldas Novalla. Pois eso a mí, eses datos e algúns máis, pasou un cronista fiable, local.
Gracias, moitas gracias. Bueno, pois está claro que Dona Concha moveu marcos na política, moveu marcos na escola, e tamén move marcos na nosa memoria, que estamos hoxe movendo e recuperando un montón de historias e datos. Na súa familia. E na súa familia. Decía un irmán dela, José, Pepe, Sí. tío Pepe, como le llamábamos, que la monja de la Merced era maestra nacional también. Adoptó el nombre de Sor Concepción Mercedaria. Entonces nunca quiso reconocer, porque dixo que por encima de haberlle pagado os estudios aos pais, daquela tiñan que darlle un dote para que entraran no convento. Entonces el eso nunca o aceptou. E dicía, esta non é mi hermana. Unha anécdota do irmán. Pois sí. Bueno, pois grazas a Concha e grazas a súa familia. Aquí teño a Aida, a Concha e a Carlos, a todos os que estades aí no público tamén. Grazas de novo ao Concello de Portas, grazas á Deputación de Pontevedra por acoller sempre de forma tan xenerosa este proxecto. Gracias ao noso público e a todos por compartir esta tarde, por compartir lembranzas. Queres contarme algo máis? Non, darte las gracias a ti e a todos. Ele mírame así e eu penso que sempre ten... No, darles las gracias a todos, a los ilustres alcaldes e a los ex, e a ti, por este homenaje a nuestra abuela. Agradecida en nombre de toda la familia, es lo único que quería decir. Pois agradecida eu, agradecidos nós desde o proxecto. Solo espero que a historia de Dona Concha nos axude a seguir movendo marcos, que xa vimos hoxe que aínda nos quedan marcos que mover. Tamén nos lo recordou Cinda, que bueno, que hai avances, pero que hai aínda cousas por facer, bastantes, e hasta que chegamos a ese punto no que se ocupen os postos de máxima responsabilidade de forma normalizada, non? Como decía, non só formando parte dos equipos, sino tamén encabezando as listas para que teñamos en Galicia máis alcaldesas. Nos deixamos hoxe aquí a nosa homenaxe a esta muller referente que pasa xa, como decía, a formar parte da nosa xenealoxía de Aquí Faltan Páxinas. En poucos días teredes disponible o podcast que crearemos e realizaremos a partir dos testemunhos recollidos hoxe aquí e que estará disponible nas plataformas Spotify, iVoox ou accedendo a través da web da Deputación de Pontevedra, ao igual que este faladoiro que se está retransmitindo en directo, en vía streaming, e que tamén quedará colgado no canal de YouTube da Deputación. Este é o último episodio da colección para este 2025, pero volvemos con máis cousas en 2026. De entrada, podo xa convidarvos a dous que xa teñen data. O 9 de xaneiro estaremos no Concello de Mondariz para falar, para cantar, para tocar e para bailar coas mulleres de Gargamala, que son guardiás e transmisoras da nosa tradición musical. Despois, o 15 de xaneiro, conversaremos na Golada con toda unha autoridade científica, neste caso no campo do cancro, como é Marisol Soengas. Podedes acompañarnos presencialmente, podedes seguirnos vía streaming ou podedes vernos despois gozando dos relatos en formato podcast. Moitísimas grazas por esta tarde e, bueno, hasta cando queirades acompañarnos. Gracias. Gracias a vosotros.
participar nesta noche tan bonita que se lle fixo hoxe aquí a Ana Concha, poñendo en valor o papel das mulleres, a música tradicional, como xa sabedes, mantense gracias a labor tamén das mulleres que mantiveron viva esas músicas e esas letras na súa memoria. Realmente foi un enorme placer, gracias por escoitarnos, gracias a UNED, ao Concello de Portas, a Diputación. Aquí estamos. Bravo. Está moi ben. Bueno, o Concello tenos preparado un picoteo para que non vayades, sabes? Entón, vamos agora a seguir conversando moitas máis historias.